Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de xoves, día 13 do mes de febreiro, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Imos a falarlles, por exemplo, de un aviso. Este sábado que ven, pasado mañán, está pechada a piscina porque vai a estar con un mantemento. Falaremos tamén de viaxes. Este sábado que ven xa é a viaxe a Padrón, pero despois a viaxe de Vilanova de Cerveira, que será no mes de abril, xa está completa, 4 autocares. Falaremos do Antroido, porque xa o Concello vai preparando o que organizan eles por parte do ente municipal. Falaremos de Obradoiro de Poda e Inxerto, será a fin de semana que ven, desta non, a seguinte fin de semana, lembren, están as prazas tamén esgotadas. O domingo día 23 hai teatro infantil. Falaremos tamén do envellecemento activo e tamén a Xunta que avisa do incremento do nivel de risco da influenza aviar, da gripe aviar. Falaremos de un seminario de defensa persoal e do servicio de información por WhatsApp municipal. E xoves xa sabemos o calendario deportivo dos nosos equipos que imos a repasar e do tempo, onde para mañán teremos unha xornada de alternancia de nubes e claros con posibles precipitacións que en todo caso serían espalladas e non importantes. Como decíamos ao comenzo do informativo, o Concello avisa de que este próximo sábado, pasado mañán, a piscina climatizada de Cerceda vai a permanecer pechada por labores de mantenimento. Este sábado, lembren, día 15, a piscina climatizada vai a estar pechada. Van a levarse labouras de mantenimento, por eso vai a estar pechada. Outro tema, falamos de viaxes. Este sábado que ven organízase unha das viaxes xa programadas e xa rematadas, que é a viaxe a Padrón con xantar baile. Viaxe a Padrón con xantar baile será este sábado. Todos os anotados que sepan que será este sábado. Supoño que xa todos estarán pendentes. E son 2 autocares que irán a Padrón. E tamén a viaxe a Vilanova de Cerveira, que vai a ser a Portugal o sábado 12 de abril. Tamén van a visitar Valença do Miño. Pois xa se pechou, xa están as prazas esgotadas. En este caso serán 4 autocares, por lo tanto, máis de 200 veciños de Cerceda van a ir a Vilanova de Cerveira e tamén a Valença do Miño con xantar por 22 euros o día 12 de abril, sábado 12 de abril. Decir que sairán ás 8 da mañán para chegar sobre as 10:30 da mañán a Vilanova de Cerveira, percorrer a feira, o feira importante que hai en Vilanova de Cerveira. Despois van a xantar nun restaurante con un menú típico a base de bacallau e a volta pararán tamén en Valença do Miño, a cidade murallada, na que tamén hai tendas e paseos para esta excursión. Excursión que tivo moitísimo éxito, en apenas 2 días encheron xa 4 autocares. Queda pendente tamén aínda outra excursión de varios días que será a Salou, no mes de maio. Tamén lles falamos do Antroido, xa queda pouco para que se celebre esta festa en Cerceda, en toda Galicia, en moitos sitios. Evidentemente o Antroido é unha das festas máis esperadas, en algúns lugares incluso é festivo. Pois ben, o sábado, día 22, coincidindo con sábados de baile, haberá degustación de produtos de Antroido no local social do Mouche e de Moucho, e tamén baile de carnaval, baile de Antroido. Eso sábado, día 22, e ao longo desa semana despois, do 24 en adiante, nos diferentes locais sociais que hai espallados polo Concello, se farán degustación de produtos típicos do Antroido, promovido polo Concello de Cerceda. Logo, o martes, día 4, será o Festival Infantil e Xuvenil de Antroido no pabellón municipal de 4 da tarde a 8 da tarde, donde haberá hinchables, flocos de millo, talleres de pintacaras, plataforma 360, fotos e tamén haberá chocolatada ás 6:30 da
tarde, con entrada gratuita no pabellón municipal martes día 4, Festival Infantil e Xuvenil. E tamén o sábado día 8 vai a ser o Antroido Veciñal, organizado pola Asociación Cultural Lucerna en colaboración cos veciños. Será o sábado día 8. En canto teñamos todos os datos e máis información, seguiremos dicíndolle e informándolles. Tamén xa está cheo o obradoiro de poda e enxertos. En apenas tamén un par de días encheuse o obradoiro de iniciación a poda e enxertos. Na época na que estamos é ademais máis que recomendable, pois se vai a celebrar os días 21, venres e 22 sábado de febreiro, na semana que ven, no concello de Cerceda, en concreto no viveiro de empresas de O Acevedo, en Cerceda. O venres será a parte teórica e o sábado será a parte práctica. As plazas eran limitadas e esgotáronse xa en apenas 2 días. O Concello baralla está barallando a posibilidade de ampliar a outra xornada máis este obradoiro de iniciación a poda e inxertos. Tamén lles anticipamos que o domingo día 23 haberá teatro infantil. O Concello de Cerceda programou a obra Brincadeiras da Lingua ás 12 do mediodía no Auditorio Municipal. Brincadeiras da Lingua é un espectáculo que ten como obxectivo dar a coñecer a enorme riqueza e variedade dos ditos e recitados da literatura popular infantil de Galicia e fomentar a súa práctica entre a cativada e no ámbito familiar, mediante xogos verbais de participación, cancións, contos, monecreques e outros recursos. Eso será o domingo 23, de xeito gratuito. O Departamento de Benestar do Concello de Cerceda sigue ampliando a actividade en forma corpo e mente, ou tamén chamada envellecemento activo. Actualmente se está levando a cabo nos locais sociais de Rodís, na antiga escola unitaria, na Silva tamén, na antiga escola unitaria, e en Queixas, no local social na antiga escola, igual que en Meirama, na Baixa de Cerceda, no Piñeiro, e tamén en Cerceda, no local social no Museo do Moucho. Esta actividade consiste en realizar diferentes actividades para adestrar a memoria e tamén ximnasia de mantenimento básica para manter a mobilidade da xente. Agora, no local social de Cerceda, no que só se realizaba o taller de memoria, comenzará a realizarse tamén a ximnasia de mantenimento. Poden anotarse todas aquelas persoas que o desexen, xa hai 30 anotadas. Se alguén quere sumarse, pode facelo nas oficinas do Concello ou no local social, onde se imparte esta actividade a máis preto que lle quede do seu domicilio. É unha actividade gratuita. Agora falamos de un aviso que envía a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia nos di que, ao igual que en toda España, en Galicia nos atopamos no nivel alto de alerta por gripe aviar. Así tamén o indicou o Ministerio de Agricultura, que ven de actualizar a situación epidemiolóxica da gripe aviar en España, debido ao aumento inscrito nos últimos meses de focos desta enfermedade en Europa, tanto en aves domésticas como en silvestres. Neste sentido, xunto cos movimentos migratorios de aves silvestres e a aparición de casos en Francia e Portugal. Co obxectivo de evitar a aparición de focos da gripe aviar pola zona, pois se van a adoptar medidas de mitigación do risco en toda España. As restriccións afectarán principalmente os concellos que se atopan dentro das zonas de especial risco e de zonas de especial vixiancia. Cerceda non está en ningunha destas zoas, pero aínda así, dende a Xunta recomendan que non se críen as aves de curral ao aire libre, que os depósitos de suministro de auga e de comida para as aves domésticas deben situarse no interior dos galiñeiros e non criar parrulos, ocas ou gansos xuntos con outras especies de aves de curral. A Xunta lembra a obriga para as persoas titulares de currais familiares de autoconsumo a inscribir o seu curral no rexistro de explotacións agrícolas na Consellería de Medio Rural. Agora falamos de un seminario de defensa persoal para mulleres. Cerceda vai acoller o sábado día 15 de marzo un dos seminarios intensivos de defensa persoal femenina que impulsa a Diputación da Coruña. Se dirixe a mulleres de entre 12 e a 70 anos
e se vai a celebrar dende as 10 da mañán ata 1 da tarde no pabellón municipal de Cerceda nesa xornada. Lembre, no sábado 15 do próximo mes de marzo. Está impartida pola Escola de Defensa Persoal e Policial HKF. Se trata dunha iniciativa gratuita, pero que conta con plazas limitadas, polo que se require inscripción previa. Poden facelo a través dun formulario que atoparán na páxina web da Diputación ou, se queren, tamén a través da web municipal, ou, se teñen algunha dúbida, tamén poden chamar directamente ao teléfono de Servicios Sociais do Concello, no 981 68 60 68, ou achegándose á terceira planta da Casa do Concello. O último día para anotarse sería o 11 de marzo e aquelas rapazas menores de 18 anos deben de ter permiso de o tutor legal. Recordamosles que o Concello dispón de unha canle de comunicación nova mediante a aplicación WhatsApp, co obxectivo de ofrecer á cidadanía información directa sobre eventos e noticias de interese de carácter municipal. Para darse de alta e recibir as mensaxes do Concello teñen que ter instalada a aplicación WhatsApp no móvil ou nunha tablet e agregar o número de teléfono 609 43 10 78 a súa xenda, ou senón escaneando un código QR que atoparán pois na páxina web do Concello de Cerceda, www.cerceda.org, ou atoparán tamén nas súas redes sociais, Facebook, Instagram, etc. Aí, escaneando ese código QR tamén xa instalarán ou solicitarán o acceso a este Concello, a esta aplicación, mellor dito, a este grupo de WhatsApp que o Concello creou para manter informados a veciñanza. Recibirán unha mensaxe de benvida confirmando a alta neste servicio. Xa estamos a xoves, sabemos o calendario deportivo da fin de semana que imos a repasar dos nosos equipos en canto fútbol. Na segunda categoría Galicia de fútbol, o Queixas desplázase a Oleiros para xogar contra o Hércules. Hércules Queixas. O partido é o domingo ás 12 do mediodía no campo do Anido, en Oleiros, un campo de terra. Así que un partido máis para un Queixas que gañou no último na casa e vai de novo a conseguir ou intentar conseguir unha nova victoria que o siga mantendo na parte alta da clasificación e aspirando ao ascenso, evidentemente, ademais incluso ao primeiro posto. Partido Hércules Queixas na segunda Galicia o domingo ás 12 do mediodía no campo de Anido en Oleiros. Na terceira categoría Galicia, os tres equipos teñen estes emparellamentos, pero principalmente hai o derbi municipal e o derbi da parroquia de Rodís, entre o Rodís e San Martiño. Volve a haber o derbi da segunda volta entre o Rodís e o San Martiño. O encontro será o domingo ás 4:30 da tarde no campo das Tinajas en Encrobas. Así que xa saben, máis que un partido, derbi Rodís San Martiño na terceira categoría Galicia, o domingo ás 4:30 no campo das Tinajas. E o Atlético Cercedense recibe na casa o Vila de Cruces, un Atlético Cercedense en fase en este caso de ascensiva, é dicir, un Atlético Cercedense que está conseguindo magníficos resultados nas últimas xornadas, varias victorias consecutivas, ou están aupando a esa posible fase de ascenso ou ascenso directo. Para elo teñen que vencer de novo na casa o Vila de Ordes. Partido Atlético Cercedense Vila de Ordes o domingo ás 12 do mediodía no campo do Roxo. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuvenís xogan en Paiosaco. Paiosaco, Atlético Cercedense xuvenil, o sábado pola mañán, mellorito, o sábado pola tarde, ás 4, no campo da Porta Santa en Paiosaco. Os cadetes xogan na casa tamén o sábado pola tarde. Atlético Cercedense Cadete Bisantoña, o sábado pola tarde ás 6 no campo nas instalacións deportivas do Roxo. Os infantís tamén xogan na casa. Atlético Cercedense San Tirso D. O partido é o sábado ás 12 do mediodía nas instalacións deportivas do Roxo. E os máis pequeniños, os alevín xogan en Arteixo. Arteixo C, Atlético Cercedense Alevín, o sábado ás 10 da mañán no campo do Ponte dos Brozos. Os benxamíns xogan o equipo A na casa.
Atlético Cercedense Benxamín A, Atlético San Pedro B, o sábado, ás 11 menos cuarto, no Instalacións Deportivas do Roxo. E o Atlético Cercedense Benxamín B xoga en Almeiras, Xuventude de Almeiras, Atlético Cercedense Benxamín B, sábado ás 12 do mediodía no campo dos Loureiros. E agora sí, os máis pequeniños, os prebenxamín xogan en Santirso, Santirso Atlético Cercedense. O partido é o sábado ás 4 da tarde no campo do Monte. No fútbol femenino de fútbol 7, o Atlético Cercedense recibe na casa o Culleredo. Atlético Cercedense femenino, Culleredo, o sábado, ás 8 da tarde nos campos do Roxo. E no fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, hai un Barallobre, Cerceda de veteranos, o sábado ás 4 da tarde no campo do Ramo, e na segunda B de veteranos, San Martiño, Coirós, o sábado ás 4:15 no campo da Revolta en Queixas, e Rodís de veteranos, Xuventude Latino, sábado ás 4:30 no campo das Tinajas, en Encrobas. Mañán venres teremos unha situación intermedia entre altas e baixas presións cunha fronte rozando o noroeste de Galicia. Deste xeito agardamos mañán intervalos anubrados en xeral e con algún chubasco a primeira hora principalmente nas comarcas do litoral noroeste. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso, mentres que as máximas experimentarán un lixeiro ascenso. O vento soprará do sur frouxo con intervalos de moderados na costa. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción, e quen les falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.